Antes, pois, cando se facían as tarefas do campo, pois cantábase, asubiábase. Eu recordo que miña nai, cando estaba facendo calquer tarefa no campo, pois sempre estaba cantando. Ela sempre estaba cantando. Están levantando mollo e despois pétase e logo co vincallo, que é o que collen ca man dereita, pois danse unhas voltiñas e métese por debaixo. En cada zona por de Galicia tiñan o seu xeito de atalo. Nós aquí temos este, e cada un pois ten un pouco o seu xeito de facer. E a gran maioría da xente ten o sombreiro de palla, porque da palla de centeo, precisamente, é ca que se fan os sombreiros, pero ten que estar un pouquiño máis verde, non pode ser agora. Desde que far no centeo, que é cando bota a flor, pois se dali a uns días xa se colle e cando se garda para facer os sombreiros de palla. Antes, pois, botábase varios días seguidos segando, facendo é o que se decía, facendo a seitura, pero botábase ao mellor unha semana inteira segando e atando. A xente, pois, vestíase, aínda que fixera calor, pois vestíase con roupas, decían que o que tapaba o frío, pois tamén tapaba o sol. E vestíanse con roupas, pois, casi de abrigo, para non queimarte. Para facer estes traballos, pois, normalmente, pois, xuntábase a xente da aldea, e a veces xuntábanse unha vez para unha casa e outra vez para outra. Solíanse, antes tamén había máis xente nas casas que hai agora. Entonces, e despois, pois, había as merendas, despois tamén se daban as merendas. Sempre se gardaba, pois, pa a sega, pois, como na casa collíase de todo, pois, había os queixos, había os chourizos, había o requesón, e levábase pa a merenda. Cando se iba a segar ao mellor todo o día, aparte de comer, pois polo medio da tarde sempre se daba unha merenda. Veña, hai ánimo que xa logo acabamos. Veña, hai que lle dar aí duro, que logo se acaba. Vale, este ano hai sorte porque o centeo é moi grande, é moi alto. É casi tan alto como os máis altos que hai aí. Entonces, pois, hai que arrear aí duro. Con ánimo. E o pan que vos gardábase para todo o ano. Entonces había que coidalo moito e que non se debullara e que non se estropeara, porque despois gardábalo para todo o ano, para facer o pan para todo o ano. A carrexa un pouco dos mollos, porque había que colocalos na leira, porque ao mellor non estaba ben seco. Entonces había que poñelos de pé, ou en medouchos, ou en pés, ou en balas, dependía un pouco, pois, do xeito que quería cada un. Entonces había que poñelo a secar na leira uns días, e logo, pois, xa se carrexaba para a casa, nos carros, para facer a mella. Están nos axudando uns rapaces que están facendo aquí un campamento de tradición en verde, pois que os gestiona aquí Edubía, e son un programa da Xunta de Galicia. Son de distintas zonas de España, están un pouco, pois, aprendendo esta tarefa, pois, que desde logo, pois, está media perdida, e nós queremos recuperala como outras tantas que estamos recuperando. Ca malla e ca sega do centeo xa levamos, este ano facemos 22 anos. Entonces, pois, xa estamos un pouco outra vez como se non deixáramos de facer nunca. E estes rapaces, pois, agradecémoslle tamén que están axudando, que nunca o fixeron, e que están colaborando aquí con nós e traballando duro. Eu tiña un compañeiro que decía que a única forma de reconocer o traballo dos demais é facelo un primeiro. Obviamente, nós dámonos conta do que traballaron os nosos antepasados cando segamos, cando atamos, cando carexamos, cando mallamos. É a mellor forma de comprobar persoalmente, en carne propia, pois, o que se sacrificaron por nós. Bueno, simplemente agradecer, aproveitando este descanso, agradecer, estamos eternamente agradecidos, como non, aos veciños de Doade, aos amigos do Museo Casa do Patrón, que nos axudan cada ano sin faltar nas circunstancias máis adversas, máis difíciles, como son as do ano pasado e as deste ano.
Dalle gracias tamén aos membros do grupo de Gaitas Os Trasnos que nos axudan sempre. E como non, este ano pois, tamén temos con nós o campo de traballo Tradición en Verde, que organiza Edubía, un campo de traballo, un campo de voluntariado, mellor dito, da Xunta de Galicia. Moitas gracias a todos polo traballo que estades facendo, hoxe e todos os días, pois na ruta, no Castro, no museo, na área recreativa. Bueno, estades nos axudando moitísimo, moi agradecidos, vale, moi agradecidos polo voso comportamento, polo voso traballo, pola vosa xuventude, pola vosa colaboración. É maravilloso, maravilloso, desta trintena de persoas, estamos 33 persoas aquí que as acabo de contar, desta trintena de persoas, pois, a media de idade, pois, ao mellor non chega a 20-25 anos, moitos son xoves, algúns nenos. Isto é facer Galicia, isto é conservar a nosa historia, isto é manter a tradición, isto é transmitir os valores, a transmitir pois, os coñecementos dos nosos antepasados ás xeracións presentes e ás futuras. Temos esperanza, temos ilusión e temos ganas de traballar e de seguir traballando moito porque temos seguidores, temos continuadores, temos xoves que queren facer e queren saber o que facían os antepasados, queren seguir facendo, queren recordar para saber o difícil que era, para agradecerllo e para saber cara a onde camiñan no futuro, que sin duda terán un futuro brillante porque teñen ánimo de saber e queren comprobar por si mesmos. Ir agradecendo a todos, como dixo Manolo, fai uns momentos que estamos aquí e tamén para min encheme de alegría ver que hai xente nova que quer aprender o noso oficio. Digo aprender entre paréntesis, porque despois non sei se o farán ou non, pero polo menos están aquí e aténdenos e poñen atención ao que nós estamos facendo. Isto para min orgulléceme, ver que hai continuación destas cousas e que cando veñan os nosos netos e bisnetos, que seguro que vendrán, sepan que os avós e os bisavós e os outros de atrás pois collían o trigo, facían o pan, etc, etc. Eu só quería falar do feito de eso, de que falamos da xuventude, parece que a xuventude é unha pasota, non fai nada e non está interesado nas nosas tradicións. Aquí hai xente de Zamora, hai xente de Jaén, hai xente de Zaragoza, hai xente de moitos lugares de España que gracias a este proxecto, que é o campo de voluntariado Tradición en Verde, están coñecendo a nosa cultura, que incluso moitos galegos e moitas galegas xóvenes de menos de 20 anos non tuveron nunca a oportunidade de estar aquí, de sentir esa conexión ca terra, porque cando sintes que eres parte da natureza, empezas a coidar a natureza. Xente de Venezuela, isto é un proxecto fermosísimo, dar a coñecer o que somos, o que fomos e o que somos, porque seguimos sendo. É unha maravilla que non se perdan estas tradicións. E como ben decía Massimino, isto é unha festa, entonces hai que vir o ano que ven, volvemos. Sempre digo Dios mediante, ai colla varana man, ei marelo para adiante. Ai le le le, ai le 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 le, ai le le le, ai le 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 le. Esta tarde dirá Maya, Ten os mollos preparados, só habemos de ir mallare hasta que estemos cansados. Ai le le le, ai le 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 le, ai le le le, ai le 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 le. Ei vai dando a volta, Ei vai de redore, mira como malla, eche un bo motore, eche un bo motore, eche un bo motore. Ei vai dando a volta, ei vai de redore. esta noite ir a verte. Ten as pernas relavadas, só he de dormir contigo hasta bela madrugada. Ai le le le, ai le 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 le, ai le le le, ai le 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 le. Ei vai dando a volta, Ei vai de redore, mira como baila, eche un bailadore, eche un bailadore.